Termos unha xuntanza do grupo parlamentar co portavoz do Bloque Nacionalista Galego, unha xuntanza que facemos en todos os inicios de sesión, onde vimos de analizar pois un pouco cal é a situación económica e social que padece hoxe Galiza, así como as liñas de actuación que vai a levar adiante e que vai a desenvolver neste período de sesións o grupo parlamentar do BNG. Este é un período de sesións importante, cúmplense os 3 anos da chegada do señor Núñez Feijóo á Xunta de Galiza e comprobamos pois ao longo destos 3 anos como o señor Núñez Feijóo fracasou pois na súa promesa electoral de facerlle frente á crise económica e superar todos os problemas que tiña o noso país. E máis ben, o que temos é un triple fracaso: fracaso á hora de loitar contra a crise e o desemprego, fracaso á hora de defender eficazmente os intereses de Galiza e fracaso tamén á hora de manter os servizos públicos e as prestacións sociais. Comprobamos como case tres anos despois da chegada do señor Núñez Feijóo ao goberno galego, a situación que ten o noso país é claramente alarmante. Somos uns dos territorios do Estado español no que se destrúe emprego a un maior ritmo. Vemos como todos os nosos sectores productivos están en crise sen que exista ningún tipo de pulso e iniciativa para manter a capacidade do noso país para producir, para crear emprego, e comprobamos tamén nestos 3 anos como hai un incremento notável das desigualdades sociais e hoxe moitos galegos e galegas pois viven realmente peor que hai 3 anos. Comprobamos tamén como temos un récord histórico de parados e paradas, e frente a esta situación pois o único que vemos é unha política esgotada, unha política fracasada do señor Núñez Feijóo, que é a política de recortes. Recortes que non serven para sair da crise económica, que máis ben funden ao noso país e empeoran a situación, e recortes tamén que lesionan dereitos e conquistas sociais que costou moito tempo acadalas, non? Acabamos de ver a semana pasada como o Partido Popular aproba en Madrid unha reforma laboral inxusta e inútil, e esa mesma semana o señor Núñez Feijóo emula esa iniciativa aprobando tamén un recorte das mismas características no ámbito público, que constitúe un ataque a dereitos consolidados, pero tamén un ataque á propia negociación colectiva no ámbito público. E frente a esta situación, o Bloque Nacionalista Galego pois vai a centrar os seus esforzos non só en denunciar as dramáticas consecuencias das actuais políticas, sino tamén en poñer sobre a mesa alternativas que nos permitirían pois situar ao noso país nunha mellor posición á hora de enfrentar esta dura crise económica e social. Cremos que só se pode loitar contra a crise desde a defensa dos nosos sectores productivos, o sector naval, o sector do agro, o sector da pesca, pero que para poder defender eficazmente estos sectores, o primeiro que hai que creer é no autogoberno do noso país e creer nas capacidades e nas potencialidades que ten Galiza. Sin embargo, xa levamos comprobado como o señor Núñez Feijóo pois non cumple ningunha destas premisas. E tamén puximos a centrar outra parte importante da nosa actuación en demostrar a viabilidade dos servizos públicos. Nos creemos que non son de recibo os recortes que se veñen producindo ao longo destos 3 anos, recortes ademais que levan aparellado un programa ideolóxico de privatización da sanidade, de privatización do ensino, e por o tanto pois nos tamén imos a ser a voz de todas esas persoas, de todos os galegos e as galegas neste Parlamento que acreditan que hai pois outros modelos e que hai outras alternativas frente á crise. Acabo de ter unha xuntanza co grupo parlamentar, tamén aproveitando, entre comillas, pois, en fin, o novo período que abrimos desde o punto de vista político para intercambiar opinións, para mellorar o traballo conxunto entre o grupo parlamentar e o Bloque Nacionalista Galego en términos xerais, non? Dende logo, nos adicaremos este período de sesións pois a formular alternativas ás políticas fracasadas do goberno do señor Núñez Feijóo. Eu creo que obxectivamente estamos diante do peor goberno galego da historia da comunidade autónoma, non? O goberno do señor Feijóo é o peor
goberno galego da historia, non? Un goberno do Partido Popular que mestre botando balóns fora, dende logo o tempo que tan inútil e incapaz de artellar unha soa política que axude a mellorar as cousas no noso país, non? O señor Núñez Feijóo leva anos de goberno, agora creo que xa van aproximadamente 3, culpando os demais dos problemas do noso país, facendo de comentarista, é dicir, relatando as dificultades que hai, e polo demais non poñendo en riba da mesa ningunha solución para resolver esas dificultades, non? Claro, cando un tira a toalla como a ten tirado o goberno do señor Feijóo, a pregunta inmediata é entón para que está gobernando, non? Porque cando un goberno se declara absolutamente incapaz de resolver nada, de que nada pode facer frente aos problemas dos galegos e galegas, a pregunta inmediata entón para que sigue gobernando, non? Polo demais, o señor Feijóo e este goberno, xa digo, o peor da época democrática na Comunidade Autónoma Galega, pois se limita a recortar dereitos laborais na sanidade, no ensino público, combatir o idioma e a cultura galega por todo norte, non? E frente aos problemas de verdade, aos problemas de fondo, aos problemas reais do país, bueno, o señor Núñez Feijóo e o seu goberno póñense de perfil, procuran pasar absolutamente desapercibidos frente ao problema da bancarización e destino final de Nova Caixa Banca, de Nova Caixa Banco, do tema do sector lácteo galego en ruína, pois en fin, constatable, frente ao paro, frente aos problemas da pesca, frente aos problemas do sector naval, ou xa no retraso clamoroso nas infraestructuras ferroviarias. Hai que decir, non move un dedo, ni siquiera para a galería, non? Nin aquí, nin en Bruselas, ni en Madrid. Non se coñece ni unha entrevista do señor Núñez Feijóo con alguén para intentar, bueno, pues poñer en riba da mesa cales son os problemas do noso país e que vías de solución deberían adoptarse, non? Por lo tanto, na nosa opinión, desgraciadamente na Galiza non hai goberno, entendido goberno como grupo de persoas ou xentes adicadas a solucionar os problemas dos cidadáns, non? Non hai goberno, non? Hai unha xestoría, hai unha delegación do goberno central e agora xa que a chegada do señor Rajoy pois a Moncloa, xestoría, pero xestoría, xestoría, agora xa será, alcanzará niveis de paroxismo, non? Por lo tanto, esta é a situación que nos creemos que na que está o noso país, e nos, como Bloque Nacionalista Galego, seguimos pensando, seguimos defendendo e seguimos creendo que si hai alternativa a estas políticas da dereita. Bueno, xa por pura necesidade, non? Simplemente inda que sexa por experimentar unha vía diferente a unha vía que está constatadamente fracasada, non? Dende logo ten que pasar por democracia e, polo tanto, por gobernos que estén ao servicio das persoas e non da gran banca ou dos intereses dos poderosos, ten que pasar por autogoverno, é dicir, capacidade de decisión galega frente a Madrid e Bruselas para poder facer algo en sentido positivo no noso país. Ten que pasar por un cambio radical da política económica, pola defensa dos dereitos, de logo a sanidade, o ensinos, servicios sociais públicos, polo traballo, non? Sanidade, ensino, sanidade pública, que somos conscientes que necesitan cartos para poder mantelos, e non seguimos insistindo non solamente na autonomía fiscal, que sí, sino na reforma fiscal de verdade, dunha vez por todas, de maneira que quen sí ten cartos e ten moitos cartos aporte as arcas para poder manter esos servicios. Como temos que insistir en que hai vías diferentes para baixar o gasto, e volvemos a decilo, ese gasto tabú como gasto militar, ou a supresión das diputacións, ou a supresión de ministerios con competencias transferidas, e se o queremos levar aí tamén, ou a supresión das axudas ás confesións religiosas. Hai vías diferentes, non? E polo tanto, nos creemos que hai unha vía para Galiza diferente a que nos propón Merkel, Rajoy,
ou Sarkozy, e pasa inevitablemente, como digo, por cambiar a política económica, por manter o gasto productivo e social, non? A saída, dende logo, non é precarizar aínda máis o emprego. Facer reformas laborais como a que está facendo o Partido Popular, por certo, utilizando a mentira, actuando como fariseos que son, dicindo que se están preocupando polos pobres parados e paradas, cando en realidade están aproveitándose do medo, do temor social de miles de persoas que están en desemprego ou temen perder o emprego para facer unha reforma laboral que favorece exclusivamente os poderosos. Utilizan a mentira masiva, o engaño, para intentar decirle a xente que esta reforma vai a ser para beneficiar a maioría. Falso. Esta reforma laboral pon todos os dereitos en mans dos empresarios, nega os traballadores, e a partir de aí o único que cabe esperar con ela é que o emprego que se chega a crear, que xa nos dio o señor Rajoy, que non será en este ano, sexa con peores salarios, con menos dereitos, con máis precariedade. Non se vai a crear máis emprego, vai se crear peor, moito peor emprego. Por lo tanto, dá arrepío ver como o Partido Popular utiliza a desesperación da xente para favorecer os intereses dos poderosos, que é o que está facendo con este tipo de medidas. Solo se quere favorecer a patronal, exprimir máis os traballadores e traballadoras, garantirlle aos especuladores o pago dos intereses. No? Non é extraño que Merkel aplauda, Rosell aplauda, fin, frente aos traballadores, en definitiva, e traballadoras perdan. No? Por lo tanto, Partido Popular sigue nunha estrategia, non sabíamos que ia ser así, de man dura para os de abaixo, deixando os de arriba naturalmente sin tocar. Sin tocar. Esos son absolutamente intocables. Bueno, aí centraremos os nosos esforzos, dende logo, en difundir que si é posible, si é posible unha alternativa diferente, en difundir, dende logo, que liñas creemos que deben ser as que signifiquen en realidade esa saída galega social á crise, diferente a que nos está poñendo enriba da mesa a dereita, en este caso o Partido Popular. E eu tantas veces teño dito, e hoxe o repito, dende logo a estas alturas, despois de anos de aplicación desa política da dereita, eu, se alguén ten dúdas a respecto de que é unha política equivocada e fracasada, bueno, pois aí xa eu non teño nada que decir. Pero a estas alturas xa non é unha hipótese a necesidade de camiñar por un rumbo diferente. É unha absoluta necesidade que a política das dereitas as cousas empeoran cada día máis para os traballadores, para os pequenos e medianos empresarios, para os autónomos, para a maioría social e, por suposto, para Galiza.